A prisión permanente revisable xa pasou polo pleno do Concello e neste mes aterrará no da Deputación. Dende as filas do PP presentarán unha moción centrada neste asunto, co fin de que o resto de grupos e partidos representados na Deputación amosen o seu apoio ou a súa posición en relación a este tema. Cando xa tiñamos unha modalidade como é a prisión permanente revisable para casos extraordinariamente graves, de delitos extraordinariamente graves, tamén se incluíra unha pena tamén extraordinaria, porque temos que recordar que é unha pena extraordinaria só para delitos extraordinarios, non se entende que dende algúns partidos políticos queran volver a abrir un debate que non está na rúa. Dende o PP dixeron esta mañá que están ao lado das vítimas e das súas familias, porque consideran que esta pena é de xustiza para eles e unha garantía para a sociedade. A defender tamén que é unha pena que está perfectamente prevista en outros ordenamentos xurídicos de países de Europa, do noso contorno, que tamén a teñen, que é unha pena constitucional, que non implica e non quere dicir que sexa unha cadena perpetua, senón que contempla a posibilidade de reinserción do condeado e, polo tanto, é unha pena que o que está chamada é a responder a eses delitos extraordinarios, está chamada tamén a facer xustiza coas familias, xustiza coas víctimas. Elena Muñoz solicita a súa aprobación para que o Pleno da Corporación Provincial inste os grupos parlamentarios con representación no Congreso dos Deputados a que reconsideren a súa postura sobre a derogación da prisión permanente revisable e que este acordo se lle dea traslado tamén ao Ministro de Xustiza, os grupos políticos no Congreso, Senado, Parlamento de Galicia e a Xunta de Goberno da FEMP.